Bos días. Pouco tería que engadir despois da exposición do señor Bugallo, con que moitas veces non estarei de acordo, pero non se pode decir que non coñeza do que fala, non aporte argumentos de sobra. Neste caso, ademais, coincido. Fixo unha exposición na que explicou a situación actual, as súas propostas e evidenciou a necesidade destas modificacións e de algunhas máis. Cando se faga balance do goberno do señor Feijóo, con perspectiva, verase o auténtico desastre e a característica principal dun goberno baseado na publicidade e propaganda, na falta de rigor, na falta dun proxecto integral para o país e que camiñou a golpe de, valga a redundancia, a golpe de efecto, cunha improvisación continua, parcheando cuestións que non se poden parchear e que había que afrontar de xeito moito máis serio e comprometido co país. Unha destas cuestións que o señor Feijóo non afrontou foi o reto de dotar este país dos instrumentos para unha ordenación territorial que dese unha base para o desenvolvemento económico, respetuoso co medio ambiente e equilibrado territorialmente, socialmente, etc. Non afrontou. Foi unha constante adaptación da legislación a cuestións ou problemas concretos que ian xurdindo polo camiño. Modificacións prácticamente ano a ano da legislación e, polo tanto, unha legislación que non sirve de guía para o funcionamento deste país. Xa dixemos, cando se aprobou esta lei do solo, que era unha lei do solo de baixo bo, de corto alcance, e que tería que ser modificada constantemente polas eivas que presentaba. Non nos engañamos. Unha lei do solo de Galicia debe de ser para 20 anos e non para 20 días. E isto non é unha exageración. Nin 20 días tardou en ter que modificarse a lei do solo. E vénselle as costuras dende o minuto cero. Vénselle unha falta de proxecto para o país, pero vénselle tamén carencias no rigor e no contraste coa realidade. Carencias que eu creo que hai que ter a vontade de solucionar. Nos cremos que a solución non vai estar nas modificacións puntuais desta lei. A solución vai ter que estar nunha redacción dunha lei que responda aos problemas verdadeiros deste país. É certo que unha cuestión importante que citou o señor Bugallo e que nos citamos no debate anterior da proposición non de lei do Partido Socialista, que as discrepancias expresadas polo Estado previas ao recurso de inconstitucionalidade con artigos fundamentais. Pedimos a comparecencia da conselleira para que explique o contido desas discrepancias. Moito nos tememos que atacan o corazón das transformacións desta lei, principalmente o solo rústico, e non nos extraña, non nos extraña o gran cambio desta lei, o gran cambio é no solo rústico, a desprotección do solo rústico, o único réxime de usos para todas as categorías do solo rústico, etc. E aquí hai discrepancias cos artigos, tanto da definición de solo rústico como das categorías. Igual que tamén hai discrepancias con ese perdonar o 10% da cesión cando as obras se sean promovidas por a Administración Pública, que foi feita xa no seu momento a medida, pois, por exemplo, da Autoridade Portuaria na Coruña, para quedarse con ese 10% e non darlle o Concello da Coruña, etc. Ben, hai a necesidade de facer unha lei do solo para este país. Esta non vale e non vai valer. Xa se está vendo, e incluso estes problemas podemos ver a oposición no Parlamento Galego. Bueno, non sería problemático para o Partido Popular, pero o Partido Popular sabe que os que máis están denunciando o contido desta lei son incluso alcaldes do Partido Popular. E iso é así, e senón que veña aquí o señor Castiñeiras e o negue. Os alcaldes que teñen que lidiar con esta lei diariamente son os primeiros que van a denunciar, sexan do partido que sexan, porque quen dá cara aquí son os alcaldes. ¿Verdad, señor Castiñeiras? Eso é así. Entón, polo menos, se non nos atenden a nós, aténdanos a eles. E xa entrando nas cuestións concretas que nos
propón esta ley, nos imos a apoyar a admisión a toma en consideración, ainda que después podríamos aportar, si prospera, determinados cambios a redacción. Como ben se dixo, refírese a disposición transitoria primeira, o número 4, disposición transitoria primeira, que nos xa formulamos enmendas dentro das 138 que hai, e que significa que nos municipios en planeamento xeral aplicaríase o réxime de solo rústico establecido nesta lei. Por lo tanto, nos parece un disparate non axeitado, xa que a redacción actual resulta que todo termo municipal destes concellos aplicarase o réxime de solo rústico, que únicamente se poderá edificar no solo urbano consolidado, pero aplicando as condicións de uso e edificación do solo rústico. Quer dicir que ni siquiera se tería moito sentido acometer a edificabilidade en solo de urbano consolidado cas condicións de uso e edificación do solo rústico, polo menos non a nós. Que as delimitacións do solo de núcleo rural manteñan a súa vixencia, pero que non se pode edificar neles. Unha cuestión que para nós non carece totalmente de lógica. Ademais, a Consellería intenta que se apliquen as normas subsidiarias provinciais de 1990. Non é posible, porque quedaron derogadas segundo resulta da propia disposición transitoria primeira e da disposición derogatoria da Lei do Solo de Galicia. Aplícase o réxime de solo rústico que está regulado directamente nesta Lei do Solo de Galicia. Nos creemos que a modificación proposta non resolve completamente este problema, pero sí que denuncia unha eiva que ten esta lei e, polo tanto, no trámite posterior, si se toma en consideración, teríamos ocasión de aportar as nosas enmendas que creo que complementarían esta proposta. E en canto a disposición transitoria cuarta, xa o debatimos na anterior sesión plenaria, nos xa recoñecimos aquí que, certo, nos non presentamos enmendas sobre este punto, nos interpretábamos que estaba correctamente resolto. Agora ben, tamén explicamos que unha vez plantexado aquí esta modificación hai razóns para apoiala. E a razón é unha garantía total sobre unha cuestión que non vai a plantexar ningún problema no país, desgraciadamente non vai a plantexar ningún problema no país de impacto grave, de que vai haber un aluvión de novas explotacións gandeiras, ningún aluvión de ampliacións de explotacións gandeiras, desgraciadamente. Por lo tanto, si facemos balance dos problemas que se poden atopar neses 58 concellos ou en concellos donde non se adapte o plan ou donde haxa determinados intereses urbanísticos en limitar as actividades agrarias, si ponemos eso de un lado e do outro que, desgraciadamente, non vai haber, é para servir basicamente as explotacións que hai hoxe en día, as necesidades das explotacións que hai hoxe en día, e tendo en conta as circunstancias que teñen as explotacións que hai hoxe en día, eu creo que é de xustiza reconsiderar a nosa posición, e recoñecemos que era a nosa posición, e a posición tamén do goberno. Nos interpretábamos que non era que non se que se prohibisen as ampliacións ou as construcións de explotacións agrarias en solo de núcleo rural, sino que é certo que dependen do planeamento municipal. Pero unha vez analizado que é certo que hai casos onde non hai planeamento e ao mellor non o hai en moito tempo, as explotacións agrarias podían quedar nunha situación difícil. E é por eso tamén que incluso a Consellería recoñece que hai algún problema cando saca esa instrucción que pretende dar resposta e que, como xa dixemos aquí, para nós non dá resposta. Unha instrucción non dá seguridade xurídica para que os alcaldes tomen esas decisións. Non é suficiente e nós por eso pensamos que hai que modificar este aspecto da Lei do Solo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.